O alcalde de Carballedo, Julio Yebra Pimentel, saíu en defensa do acordo plenario acadado por unanimidade para a implantación dunha sección da Escola de Idiomas no Instituto Lama das Quendas para dar servizo a toda a comarca chantadina. A resposta negativa da Xunta ante a pregunta do PSOE neste senso xerou descontento na zona nos pasados días, pero o Grupo Parlamentario Socialista levará novamente unha iniciativa neste senso á Cámara Galega. O rexedor de Carballedo do Partido Popular reafírmase na defensa deste servizo para esta zona e vincula o caso da Escola de Idiomas coa falta de políticas para frear o despoboamento no rural. Como xa o dixemos no pleno, pois a postura aquí foi unánime. Nós temos moitísimo interés en que eso sexa unha realidade. Esperemos que así sexa. Bueno, nós o interés que temos, e isto tamén hai que decirlo, non? Hoxe, a zona rural, desde logo, hai que decirlo que está un pouco abandonada, sin ningún tipo de duda, por parte das institucións, empezando por Europa, a Administración Central do Estado e a Administración Autonómica. Todas as administracións, si queremos que isto que non se despoboe, porque está a suceder, e como non lle poñamos remedio, pois, desde logo, non nos espera un porvenir alegre. Eu creo que temos que traballar todos en todo tipo de cousas. Seguro que o rural é moi importante. Si empezamos a pensar que donde este a poboación xunta, que os servicios son máis baratos, pois empezaremos a abandonar todo, cando nos demos conta isto convertirase nunha selva, que temos que facer un esforzo en todo tipo de actividades, chámese escola de idiomas, chámese calquer cousa, calquer actividade que intente fixar a población no medio rural, senón pois non sei o que vai a pasar. Isto, evidentemente, o que menos pode facer son os concellos. Os concellos non teñen medios, ten unha política conxunta.